Por todo son 15 motores para a Feira Celta. O evento cargado de actividades transportará a vilasonense a época castrexa durante 3 días. Por todo son comeza os preparativos para a Feira Celta, que se celebrará os días 26, 27 e 28 de xullo. Unha das datas máis importantes do Barbanza, últimos detalles para unha nova edición. Orcos, bruxas, demos ou xigantes tomarán as rúas da vilasonense na que é unha festa sen igual na contorna. A Feira Celta, que se celebra anualmente en Porto do Son, ofrece unha experiencia sen igual na que se combina o mellor da gastronomía, da artesanía e do entretemento. Todo baixo a temática da cultura celta. Porto do Son é o escenario perfecto para esta celebración, dado o seu profundo vínculo coa historia celta. Este ano contaremos cun mínimo de 90 paradas con produtos de artesanía, xoiería, téxtil, cerámica, coiro, talleres de oficio de alfarería, mimbre, forxa, talla de madeira, metal, pedra, entre outros. Contará con actuacións cada 15 minutos, o que fará de Porto do Son un non parar durante os 3 días que durará, con actividades para todos os públicos. A Feira Celta de Porto do Son, unha vez que abre as súas portas, sempre está en movimento, non para. Cada 15 minutos hai unha actuación. É un espectáculo, pois, tanto pode ser itinerante como estático. Ben se pode dicir que a Feira Celta ben cargada, ben chea de actividades infantís, espectáculos de lume, xos de maxia, títeres, música celta. Esta programación fai unha mistura, fai unha macedonia máxica que nos inspirará, que nos abrirá a imaginación, pois nos portará a como posiblemente poderían vivir os nosos ancestros aquí nesta Galicia sedutora, cautivadora, meiga. Unha das que máis xente reúne trátase dunha foliada totalmente inesperada. A tradición comezou hai anos cando uns mozos decidiron actuar nunha praza da vila. Desde hai anos, aquí na Feira Celta, cando pecha todo, pois hai unha placiña pequena, cando pecha o mercado, hai unha plaza pequena, que é a plaza está ao lado da Plaza de España. Pois durante anos, uns mozos e unhas mozas daqui de Porto do Son, que, bueno, ora veñen de outros lados, traen as súas gaitas, as súas panderetas, os seus instrumentos. Entón, fan unha foliada, están hasta as tantas. Convídovos a que veñades todos a esta foliada celta, daqui da Feira Celta de Porto do Son, vinde todos aquí a disfrutar de toda a feira. Para unha mellor caracterización e mergullo no ambiente, dende o Concello animan aos asistentes a acudir ao evento disfrazados de celtas. A vilasonense vai a vestirse de época e teremos unha oportunidade única para viaxar ao pasado e poder experimentar esa cultura nosa celta e castrexa. Nada, eu desde aquí simplemente quero animar a todos os veciños e veciñas do Concello de Porto do Son, xente da comarca, turistas que queiran acompañarnos, que se disfracen de celtas para poder vivir a experiencia desta cultura.